Nin pedras, nin barreira, cidade verdadeira. Temos un déficit en accesibilidade bastante grande comparado con outras cidades. Xa nos toca Compostela. Bueno, nos estamos aquí dentro da plataforma Compostela Accesible Xa, pois para facer un pequeno recorrido para que Santiago vexa os obstáculos e as barreiras que temos as persoas con mobilidade reducida, como é neste caso a miña, unha mobilidade reducida momentánea. Percorreremos unha parte da zona bella de Santiago de Compostela para percorrer e ver os obstáculos e a mala accesibilidade que temos nesta cidade. Aquí, por exemplo, temos unha baixada. Para baixar un paso de peatóns temos un problema, non podemos baixar, habría que baixar de recú. Se ven unha persoa sola e non ven con acompañante, pois o problema é serio, que teria que cambiar o alá adiante ou cruzar nunha parte que non tuvera este tipo de bordillo. O problema da accesibilidade que temos en Santiago de Compostela. Como podemos ver, temos unha señal que pon prohibido estacionar, pois un coche aí abaixo estacionado que nos obstaculiza pois se temos que baixar esta rúa cara abaixo ca cadeira de rodas.